houve xente que quedou sin luz na casa, houve xente que tuvo que tirar toda a carne que tiña no congelador. Unha señora puxose loca, tiña 3 congeladores cheos de carne, tuvo que tirar todo. Dice, a quen lle reclamo eu agora? A Feijóo? A quen lle reclamo eu isto? Mira, pai, mira a cara da señora, abrindo, que dice, non hai que abrir, teño que abrir para ver o que perdín. Aí o vemos, cando veo a luz, porque ten luz o congelador. Non todo o mundo tuvo a sorte de recuperar a carne do congelador. Houve xente que o pillou a contramán e pasaronlle cousas moi heavies no congelador. Vámonos ver, vamos alá, vamos con esta señora. Espera un pouco, señora, que estamos colocando aínda que ven. Non teño presa que ven de ninguna. cantar, aí está. Estás aí, ben? Sí, xa está. Vale. Vale, entro en personaxe. Entra terra, e Sí, agora sí. eres Madre que me o... Fua, que non me dá. Ahora eres o director de Red Eléctrica Nacional, vale? Director de Red Eléctrica Nacional. Director de Red Eléctrica Nacional. vamos ¿Estás allá. preparado? Sí. Venga. Aplauso grande para Roy Eva Iglesias. ¿Dónde están? ¿Dónde están os sinvergüenzas? Me cago en la madre que me parió. Buenas tardes, ¿qué tal? Aquí es Red Eléctrica Nacional. Buenas tardes, sí. Director de... Director de Red Eléctrica Nacional. Marcos Amperio, un gusto. ¿Qué tal, Amperio? ¿Qué tal? ¿Cómo Un está? gusto. Mire esto. Sí. Está chulo. Justache. Que é un arcón, non? Sí. Ah. Que pasa? Pasa esto, mira. Por favor. Por favor, quite eso, que me vai facer vomitar, por favor. Peche eso, por favor. ¿Qué tes? Podes pechar o... Por favor, no me poña a costilleta encima do guión, que... Toda carne de cocho podre. E que me quere dicir con eso? Que Que me quite de aquí, por favor, que asqueroso esto. é asqueroso, pois botillo chumichurrica, mellor así, igual lle sabe mellor. O sea, por que me ven con esta porcallada? Eu digo esta porcallada. Porque a culpa de toda esta desfeita tena usted. Teño eu? Por qué? Porque o domingo matei o cocho. Un bicho de 110 kilos. E dixe, Dios, vou enchelo a recón congelador. E xusto cando iba a empezar a congelar, apagón. Zas! Apagou? Zas! Zas, Teo, foi en todos lados o apagón, en toda a península, non unha cousa particular con vostede. Xa, pero é que non creo que o cocho matara moita xente o día antes, o apagón, sabes? Pero que quere que lle diga? Pillo de disculpa, non volverá a pasar, non volverá a ocurrir, pero por favor, quite o filete este de aquí que me está... Pa, ti és tonto, chaval. Ti és tonto. Non é filete, que é a costilla, mona. Bueno, que son vegano, non sei. É churrasco. Sabes xa cal foi a causa do problema? A causa... Tivemos unha reunión cos enxeñeiros fai un pouco e xa está solucionado. Sí? E Cal foi a causa? Como? Cal foi a causa? estaba comendo e non... Pódese creer que o sándwich vegetal siguen botando atún? Non ten sentido, en realidad, Vamos a porque ver, ao o final... sea que isto todo pode volver a pasar. Isto que pasou o lunes pode volver a pasar. O apagón? Sí. Pode volver a pasar o apagón, pode volver a pasar que Leticia Sabater saque un novo tema, as desgracias xeralmente veñen xuntas. Podría pasar, pero nunca se sabe. Normalmente repítense, non sabes? Pois mira, quería desengancharme da Rede Eléctrica Nacional. Como?
que me desenganche da rede eléctrica nacional. Desanóteme. Pero, señora, Non vostede... quero saber nada de ustedes. A ver, non pode vivir sin electricidade en pleno século XXI. Non? Non se Quen o pode. dixo usted? Home, como vai cargar o teléfono móvil? Tireino. Tirei co teléfono. Se alguén me quere dicir algo, que veña a casa e mo diga a cara. E como vai facer para cociñar, por exemplo? Para cociñar teño cociña de leña. E se non comemos sushi, que é crudo e xa está. Cal é o problema? Vamos a ver, terá máis alimentos aparte do cocho que teña que coidar nun bo estado, non? Non vai ser simplemente... Efectivamente, hai cousas que conservar, pero sabes en que vou conservar? En sal. Como sal? En sal, como se fixo toda a vida o señor Castelao, Rosalía de Castro, Curros Enríquez, toda esa xente non tiña nevera e conservaba a carne en sal. E saliron listos, E saliron listos. Vale, e a televisión, como vai ver a televisión? No, porque a televisión vai a corriente, tamén. Hombre, non vai a pilas, claro. Ostras, aí jodestes-me, porque a mí gustame moito a... Esta que sale no Land Rover, a rubia, Eva Iglesias, que ben o fai, tío. Esa chavala é espectacular. Non me la pierdo nunca. E ostras, eso sí que non podo consentir, Pois para ver a tele vostede necesita electricidade. Necesita electricidade. No, Como que no? no, Como que no? porque eu vexo a televisión do veciño. Desde o váter, eu sento-me no váter. E desde a ventana do váter xusto teño o ángulo perfecto que se ve o salón do veciño. O que pasa é que, se pasa moito tempo, dórmense máis pernas. Pero un cachiño ainda boto ali vendo a televisión, non me fai falta corriente para nada. Vale, pois se vostede quere vivir no paleolítico, é a súa decisión, eu acepto, e Pois xa xa está, Alá perfecto, vostede, faga o pois que xa queira. está, moi ben. Así que xa non teño que pagar nada, non teño ningunha deuda con ustedes, non? Espera. O enganche teno que pagar igual. O enganche teno que pagar igual. No, é que non me estás entendendo. O enganche, no. Eu quero me desenganchar. Non quero un enganche. Sí, pero que non se pode desenganchar. Como non se pode? Non se pode desenganchar. Xa desenganchei eu que fun cunha machada e cortei o cable e botei a cable. Que me está contando? Vou te explicar. Hai a luz. Ou non hai a luz. Non a paja. Vostede ten que pagar o enganche. Volvamos a explicar porque non Vale. digo. Hai a luz. Sí. Ou non hai a luz. Sí. Sea, haxa luz ou non haxa luz. Haxa luz ou non haxa luz. Non haxa luz. Vostede ten que pagar o enganche igualmente. Entendeu, non? Podo yo repetir? Haxa... Non, é broma. Sí, perfectamente. Pero entonces isto que é un monopolio ou que é isto? Bueno, empeza vostede a comprender o mercado, sí. É un pouco así. Así que se Manda sabe. carallo que ao final hoxe vou ter que matar a alguén e non quería, Pero é que se está usted poñendo a tiro, Sabes que lle dijo? Que se vaya a la mierda. Usted e a compañía eléctrica e meta todo polo culo. Así de claro. Espere. Espere. Pa carallo de todo e me cago en la... Igual me interesa comprar yo Arcón. Ala, vai matar un coche, tío. Son veganos, xa yo dixen antes. Non quero matar ningún Ah, eres coche. vegano, inútil, tonto, talas todas, me cago. Pero vamos a ver, pa que o queres? No, é que me Pa que parece... quere usted un halcón? Un halcón. Pa que quere? Pois eu que sei, se algún día quero matar a alguén, a priori o tamaño parece óptimo para agardar... Como vai matar a alguén? Bueno, nunca se sabe, ao final, por ter unha inversión. Bueno, pues se usted non me cobra o enganche da luz, eu deixo o arcón aquí e xa está. Veña, trato feito. Total, eu corriente na casa xa non teño.
Y ya está. Hola. ¿Qué tal? Soy inspector de sanidad. No he podido evitar escuchar la conversación, pero estaba aquí en el... Sí que pudo evitar escoitala. No. O que pasa é que quiso escoitala. Sí. Escoitou non porque lle dou a gana. Al parecer, Sí. usted ha matado un cerdo, Un un cocho. cocho sí. Cocho sí. Un cocho. Hace una semana. Efectivamente, matei un coche fai unha semana, pero tuve que tirar con el, así que non se preocupe que non lle vou vender a carne a ningún restaurante, ni nada polo estilo. No se puede matar el cocho en casa. Ah, no. ¿Y luego qué pasa? 10.000 euros de multa. Xa me parecía a min que neste país, se non che joden por un lado, jodenche polo outro.